Estándar de Nietzsche a crítica á cultura occidental. Tras analizar o nihilismo, Nietzsche formula un diagnóstico do presente. Agora, o criterio para distinguir o verdadeiro do falso ou o bo do malo non pode ser a verdade en sí e o valor en sí establecidos por Deus desde a creación do mundo. O novo criterio da verdade ten que ser a vida mesma, as súas exixencias, o seu desenvolvemento e o seu perfeccionamento crecente. O bo e o verdadeiro será o que favorece a vida, o que contribúe á saúde e ao seu fortalecemento e á súa intensificación, e o malo e o falso será todo aquilo que a perxudica, que a fai enfermar e decaer. A proposta de Nietzsche é, polo tanto, aplicar este criterio a un axuizamento crítico do sistema de crenzas, de ideas e de valores que a tradición occidental veu asumindo como a verdade e o ben. A nosa cultura propón como ideal moral unha espiritualización do ser humano, entendida como o contrario dun desenvolvemento do individuo autorregulado de forma natural, polo que o constitúe como ser vivo. Cando Nietzsche fala de superación do nihilismo, fala, sobre todo, da superación da moral tradicional en virtude dunha transvaloración, ou seja, dun cambio dos valores para facelos conformes coa vida. Así, en lugar de sentir os nosos impulsos corporais como algo perigoso que é preciso contradicir e reprimir, aprenderíamos a educalos e a sublimalos, aproveitando a súa enerxía como fonte de saúde e de creatividade. A nosa existencia realizarase dun modo moito máis pleno, elevado e satisfactorio. O método xenealóxico trata de determinar no orixe de todo valor e toda verdade cal é a actitude que representan ante a vida, co propósito de poñer de manifesto onde conducen, cales son as súas repercusións e as súas consecuencias en relación coa saúde ou co empobrecemento da vida. A diferenza que este método introduce no modo de facer filosofía con respecto aos tradicionais métodos filosóficos e científicos é importante, porque, ante un coñecemento, xa non se preguntan cales son as condicións que o converten en científicamente verdadeiro e válido, senón que valor representan para a vida. Contra o platonismo e contra o cristianismo. Nietzsche pretende aplicar este método xenealóxico ás crenzas religiosas, ás doutrinas filosóficas, aos valores morais, ás institucións políticas, aos procedementos e resultados da ciencia, ás obras de arte, ou sexa, a toda a cultura occidental. Ao facelo, descobre que a actitude que inspirou ata agora a creación destas formas de cultura foi o medo á vida. As creacións culturais do ser humano occidental, educado, Nietzsche di domesticado, por espírito da metafísica e da moral platónico-cristiá, son creacións nihilistas nas que se reflicte unha contradicción interna básica, a saber, a ruptura platónico-cristiá entre un mundo aparente e un mundo verdadeiro, entre un ser e un deber ser, como orixe última da enfermidade nihilista. Este dualismo platónico-cristiá criticado por Nietzsche ten estas dúas caras. No que se refire á concepción de realidade, establece unha separación entre un mundo sensible e un mundo intelixible. No que respecta á moral, tal dualismo distingue entre un ideal ou deber ser, que nunca chega a ser, e o ser que de feito somos é que, desde a perspectiva deste ideal absoluto, sempre se ve como algo imperfecto e insatisfactorio. Neste dobre dualismo metafísico e moral subxace o seguinte xuizo de valor. O que vale é sempre o mundo verdadeiro e transcendente, ou seja, o mundo ideal de deber ser, que é sempre inalcanzable de xeito efectivo. Este mundo no que estamos, o mundo sensible, en cambio, non é máis que un mundo de apariencias, un mundo falso e sen valor. En conclusión, para facer posible unha cultura sa é preciso cambiar o concepto mesmo de cultura e o proceso de culturalización, ou sexa, o proceso en virtude do cal os individuos asimilan e incorporan as crenzas, as ideas e os valores grazas á socialización. Moral dos señores e moral dos escravos. Dous tipos de moral. Para Nietzsche, o debilitamento que produciu a domestización ao longo da historia de Europa foi obra do idealismo metafísico platónico e do cristianismo. Ambos os dous trataron sempre de facer valer unha verdade e unha moral únicas para todos. Tal como establece en A xenealoxía da moral, para Nietzsche, o bo e o malo designan a diferenza entre os nobres, que son os que se cualifican a sí mesmos como bos, fronte aos inferiores, os escravos, cualificados polos nobres como malos. A moral dos escravos está inspirada polo resentimento, no rancor e o odio do débil que non é capaz de expresar abertamente a súa hostilidade e busca estrategias enmascaradas para facer dano. Por este resentimento, inventa falsos valores para culpabilizar aos fortes, crearlle mala conciencia e, dese modo, tratar de vencelos. Asocia a idea da sociedade como rabaño. A moral dos fortes, en cambio, está ligada a unha bondade de poder afirmativa que busca a expansión da súa forza e unha continua autosuperación. Non acepta os valores establecidos como absolutos, senón que inventa os seus propios valores. Asocia a idea do superhome. O triunfo dos escravos. Ese triunfo dos escravos logrou impoñer como valores superiores a autosacrificio, a obediencia, a sumisión, a compaixón, a esperanza no alén, a humildade, a pobreza, segundo Nietzsche, valores propios dunha humanidade debilitada e decadente. Deste modo, o cristianismo exerceu un labor de nivelación que concluíu na consagración final e universal do espírito do rabaño.